En vez de poñerse ao frente e liderar a resposta frente á crise dos peles, o único que está é intentando tapar a súa neglixente xestión atacando a outras administracións. Creo que xa non nos queremos nada do que di o actual goberno, que xa nos ten demostrado que utiliza a mentira como forma de actuar en política e creo que isto tamén é algo que temos que desterrar porque este país merecese a unha presidenta que lles diga a verdade, que se poña ao frente cando hai problemas e non o caos que estamos vendo pois dun goberno galego que chega sempre tarde, mal e a rastro. Pontón tamén se referiu á tardanza da Xunta en dar a coñecer os informes sobre a toxicidade dos peles. Eu pedinlle á conselleira que nos remitira os famosos informes sobre a toxicidade dos peles. Dixo que o iba a facer, seguimos agardando. Creo que é unha mostra de como non hai que actuar, sobre todo cando desde o BNG o que temos é unha responsabilidade enorme con este país.